Teño unha presentación, vou ir moi rápido, pero só que vou ir a unha pequeña. Bueno, é moi difícil condensar en 10 minutos 3 anos de traballo a nivel de movilización social, a nivel jurídico, porque realmente pues, hai moito traballo detrás. E bueno, quizá o meu papel aquí casi é o de darvos algo de esperanza, ¿no? Porque podense facer cousas, estamos conseguindo cousas, isto non se ve moi ben. E vou vos explicar un pouquinho pues, como nos está indo en Galicia. Por sorte ou por desgracia vamos por diante, porque sí que é certo que aí pues, xa temos unha historia de hai moito tempo de relación coas enerxías renovables, en concreto coa eólica, tamén coa hidroeléctrica, pero sí que non esperábamos para nada en plena pandemia, como decían as compañeras, que mentras non estábamos recluídos na casa pues, estaban nos despachos configurando, deseñando unha transición ecolóxica, que ecolóxica non ten nada, por parte das administracións e das grandes empresas de enerxía. Por certo, empresas de enerxía que antes foron as grandes contaminadoras, xeradoras de dióxido de carbono a partir da explotación de combustibles fósiles, e que agora van de abanderadas de a gran transición ecolóxica, empresas verdes, que se apropiaron moi inteligentemente do discurso das organizacións ecologistas, o manipularon a súa maneira e o presentaron a sociedade como as grandes salvadoras do planeta e da sociedade, porque son elas as que nos van traer a solución. Cando menos convenceron as administracións, porque as administracións fixéronse rapidamente do lado dos promotores. Quedamos a sociedade absolutamente sola, solos e solas, ante esta situación. Cando nos conocemos, porque realmente nos viñamos antes con Nación, Ernesto, Emilio, que a Plataforma de Defensa de Cordillera, si tuviéramos algo que contar, pero non nos conocemos así tan de cerca, non? Pois foi a través de un movimento que empezou a nacer a nivel estatal, de Aliante. En Galicia estaba empezando tamén un movimento que despois evolucionou e a verdade sigue vixente e a verdade que nos axudou moito a mobilizar a sociedade ali, que é un movimento eólico así non. E por medio de todo isto pois houve unha chamada de Ernesto a concretamente planteounos isto, non? Porque non nos juntamos, isto estamos afectando a todos, sobre todo a Cordillera Cantábrica vai quedar destruída con isto, temos que facer algo. E ademais, naquele momento, a Plataforma para a Defensa da Cordillera Cantábrica tuvo a clarividencia, non? De ver que isto iba a acabar nos tribunais, porque non había que operarse. Estaban administracións promotoras copinchadas e, como veremos, a esa sociedade foronse unindo outros actores, non? Tamén, bueno, organizacións sociais, agora o veremos, non? Que non entendemos como se posicionaron desa banda, pero bueno. A cuestión é que nos, nese momento, pois accedemos gratamente á proposta da plataforma, e ademais aproveito este convite para agradecer a plataforma e as demais entidades que estamos dentro do fondo, porque foi moi fácil con vos, é dicir, foi moi fácil o diálogo, non? Entendemos perfectamente. E iniciamos esta iniciativa de recadación solidaria, que foi, a verdade, moi arriscada, porque era a primeira que se facía para isto en todo o Estado, non? Foi arriscadísimo. Pero, grande sorpresa, funcionou moi ben. É dicir, unha reacción social fantástica
E foi o primeiro indicio que nos tivemos real, é dicir, aquí hai un proxectamento social importante, temos que ir variando, ¿no? Temos que movernos. E este foi o resultado. Entón, a partir de aí, pensamos que vamos facer con esos recursos. Bueno, pois o que queríamos era sentar a xurisprudencia, que o que conseguiremos nos con esos recursos valese para que os recursos que viñaron detrás tiveran unha referencia a nos, ¿no? E puideran aproveitarse do que nos conseguiramos. Naquel momento era bueno, éramos moi optimistas, era un sueño, nada. Pero estábamos no certo, porque realmente ese sueño acabamos. Entón, por eso vos quero dar a esperanza que hai. Non é fácil, pode ser que sea fácil, non? Pero sí que se consiguen cousas, sobre todo, cando a sociedade se organiza, porque de todo isto temos que sacar unha lección, non? Eu acordo de cando empezábamos a falar cos colectivos, que a xente aceptada e tal, que, aparte de que era un estrés absoluto, administrativo, anímico, é dicir, non había tempo para consultar expedientes, porque chegaba cada semana con 5 ou 6, cada expediente, 3.000 follas de documentación técnica que nunca queda poder analizar. Entón, eso era unha locura absoluta. Entón, cal era o primeiro impulso a abandonar, que tirar a todo, isto é imposible. Estamos dándonos de cabeza contra un muro, non vamos conseguir nada. Pero non, a sociedade organizada consigue moitas cousas. Moitas cousas. E pode desestabilizar gobernos. E pode levar ao traste plans maquiavélicos como este. Ainda non podemos dicir que o conseguimos, pero estamos no camiño. Entón, moito esforzo detrás, traballo voluntario, bueno, o mapa este tremendo que tengo, eu recomendo vos consultar a página do Fondo para a Defensa Xurídica solo por o mapa, porque o mapa ten un currazo detrás tremendo. Por o mapa podedes ver pues, donde se concentran os proxectos eólicos. Non vedes que a Cordillera Cantábrica despois tamén pola zona, claro, de Quintadas, Cantabria, Burgos, todo esa zona tamén. Está sobre todo a zona pues, máis afectada, ¿no? Está moi ben de periféricos porque realmente somos territorios periféricos onde están concentrando este tipo de proxectos para suministrar non eses territorios, senón outros territorios onde non hai apenas proxectos eólicos instalados. Bueno, creo que salte aquí unha noche que recollemos os fondos. Presentamos os primeiros recursos contenciosos, Bustelo, Campelo, Monte Toural. Unha curiosidade, non están dentro da Cordillera Cantábrica. Bueno, pero como aquí somos tan solidarios, tan generosos, por que non? Decidimos que... Pero si nadie dice sí. Vale, pues ya está. Esto es importante, quedamos a Belén, ¿no? Porque además, claro, el movimiento está centrado en la cordillera, como dice Belén, pero... de algún modo, eso que comentábamos antes, también tenemos que ser generosos entre nosotros, ¿no? Y además, desde el punto de vista jurídico, el poder sentar jurisprudencia, como señalaba Marlene al principio, era muy importante. Sin duda, Campelo, Montero, Bustelo, Montero, no son los sitios más de mayor impacto con la biodiversidad, ¿verdad? Uh-huh. En el norte. Pero suponían una oportunidad. Y ahí tuvimos el ojo que se propuso desde Galicia, la habilidad de decir vamos a meternos aquí. Yo creo que fue un absoluto acierto. Sí que había alguna consideración, sí que hay consideraciones ambientales, sí, porque donde sí. Está la Cordillera Cantábrica, sí que una parte de los dos fundamentos está basada en cuestiones ambientales, porque ahí hay un espacio, un LIC, a la Guada del Cayán. Hay un endemismo muy importante. Entón, como que se aglutinaban como diferentes argumentos que nos queríamos aproveitar para que se orquisen, sentasen por xurisprudencia. O tema da afectación aos espazos naturais protegidos, o tema da afectación a endemismos, a fragmentación artificial, que é algo que acontece sistemáticamente, cando menos nos proxectos de competencia autonómica, e que estamos observando que en Galicia, pues,
está extendido como fragmentación artificial. E logo está, no caso das sentanzas galegas que finalmente foron anulando proxectos, a cuestión da participación pública e como as diferentes normativas que se foron creando en Galicia por a Xunta foron recortando paulatinamente dereitos de participación pública e garantías. E eu recomendo que miredes cara a Galicia, porque o que se está facendo en Galicia vai se facer nos territorios da Ribeira de Sal. E é todo como moi de manual, é dicir, modificacións legislativas a carta para favorecer aos promotores. Estas modificacións van no sentido de recortar o período de exposición pública, recortar, obstruir o acceso á información pública, concentrar moito volume de información para que sexa difícil consultar esa información, administrativamente darvos mil voltas para que podades chegar a esa información, recortar garantías ambientais. A Xunta de Galicia fixo a través das leis de acompañamento dos orzamentos e a través de que chamamos dos leis de depredación feitas a carta para ir reducindo garantías nese sentido, ¿no? E da, acabamos de ver agora, hai poucas horas que se leva unha información de Galicia que anuncia a Xunta que vai declarar os parques eólicos de interés público superior. Esto sigue atónica a que se estamos acostumbrados. De todo modo, no deja de ser un indicio de que se están acorralados. Sí, no, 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 no. Creado tamén empresarial detrás desta transición ecológica. Cando ganamos dúas sentenzas, grazas ao apoio do Fondo para a Defensa Xurídica da Cordillera Cantábrica, porque se non fora por ele non poderíamos iniciar os procesos jurídicos, e paralizamos cautelarmente un terceiro parque que é Monte Toural, e agora queremos tamén recurrir un cuarto parque que está neste conglomerado deste macro complexo eólico que pertence a esa empresa Grinalia desta ex-consellera de Medio Ambiente, que é o Cerqueiral, que tamén o ímos recurrir grazas ao apoio do Fondo Xurídico. Vale, tivemos un escollo no camiño, que foi o da caución. A caución, que é unha caución? A caución é cando o tribunal che di, si, paralizamos cautelarmente os parques, pero para paralizarlos
tedes que poñer un depósito de 10.000 euros por parque. Digo, mira, si é onde sacamos os 10.000 euros por parque, cando somos organizacións que andemos de lucro, non temos esa reserva de cartos. Bueno, y además, pero pedían más, ¿no? Bueno, cuidado que Grinalia pedía 11 millones de euros por cada parque. Claro, hombre. Precaución, ¿eh? 11 millones de euros por parque. Estaría muy divertida porque a mí me llamaba Belén, creo que había sido un viernes, y me dice: Ernesto, tengo una buena noticia y una mala, ¿no? Entonces, la buena es la paralización nuclear, la mala es las cauciones que nos imponían. Claro, en algún momento tuvimos esa facilidad de tener ese dinero en el banco gracias a las donaciones en las que muchos seguramente participasteis. Bueno, e hai outra vez, case na xerada deste momento, gracias ao CAL, conseguimos adiantar parte deses cartos que nos pedían. Unha caución é como unha fianza que despois se devolven no caso de que ganes eses contenciosos. Tenlo que puñer, tenlo que puñer en 15 días. Desde a sentencia, 15 días. Se non, non se Bueno, e aí foi cando tamén surdiu a outra iniciativa de crowdfunding, de recaudación, que bautizamos Tipo a Desparar. O sea, poñendo foco de atención en que cada un de nós podemos parar, se queremos, coas nosas pequenas achegas acumuladas, este tipo de cosas. E naceu Tipo a Desparar, pensando que a ver se polo menos paramos un, ¿no? A ver se conseguimos polo menos parar un, ¿no? Nos dous. Bueno, nos teníamos en mente sobre 15 días de recaudación para os dous. En 7 días, unha semana, recollemos os 20.000 euros. Non, superamos os 20.000 euros de recaudación. É dicir, que detrás de todo isto, hai unha inmensa cantidade de xente que rexeita este modelo de transición ecolóxica. É que non o cre. É que quer parar isto. Conseguimos outro vez. Eso foi gracias tamén a esa iniciativa. Por eso, cando decías ti, Ernesto, cando decías ti, isto se verá cos anos. Non, isto xa se está vendo. Isto xa se viu, e xa se está vendo. Porque foi o fondo e como contribuiu, que foi a súa repercusión. Porque nos cando empezamos, o tema das recaudacións, ninguna das entidades que estábamos aquí tiñamos experiencia en eso. Non a teñamos. Bueno, por eso somos expertos, non? Vas empezar. Debería robar un minuto, porque hai unha persona aquí que está currando, e a toda la tarde currando, e además ha sido moi activo en toda la tarde, que é Juan Pablo Torrente, unha persona que ha trabajado muchísimo en el crowdfunding, trabajó muchísimo en la campaña, sigue trabajando, está trabajando toda la tarde día a los mandos. Yo recuerdo que Juan Pablo y yo hablábamos todos los días, entonces, oye, Juan Pablo, y este fin de semana no ha llegado ninguna, ¿no? ¿Te acuerdas? No ha llegado ninguna donación, nos poníamos nerviosos. Entonces el lunes entraban unas cuentas y era una cosa así como muy, bueno, fue muy excitante porque estábamos jugándonos prestigio, lo que comentaba antes, Prada. Sí que es importante recoger nuevamente las palabras de Prada. En el fondo se trabajó muy bien a nivel de imagen. Había unos vídeos, había un logotipo de fondo, había unos equipos que estaban en la página web, había ese mapa del que ha hablado Belén. Es decir, todo eso, hacer las cosas bien, como decía Prada, es muy importante. Hay que... Y luego echarle valor, la verdad. Echarle valor. Bueno, fue, Ernesto, fue importante, y todo eso después tuvimos ocasión de tratarlo en una reunión que se grabó en... Estuve con las responsables de la plataforma que elegimos, de Fundación Grano de Arena, que fue la atención a todos y cada uno de los donantes. Eso fue una cosa, y quiero decir, no fui yo, fue Ernesto en este caso, o sea, yo te devuelvo la pregunta. Bueno, hubo mucha, quiero decir que todas, me parece que hubo unos 800 donantes y hubo al menos, no sé, 150, 200
anotaciones que hacía cada uno, de ánimo, de comentario, lo que sea, y todas y cada una se respondieron personalizadamente. Con mucho gracejo, por cierto. Menos solo quedó una por responder, que fue uno que dijo: viva Froilán primero de Galicia, y no sabíamos qué decirle. No, no, yo creo que incluso esa está respondida. Sí, bueno, entonces es. Aparte de la imagen, es también el tener un trato, no digo personalizado, pero bueno, una buena relación con los donantes, ¿no? Con los donantes de testigos. Bueno, perdón, Abel, vamos. ¿Cómo acabó esto de la caducción? Bueno, afortunadamente, esto recurrimos lo tamén do tribunal, o tribunal acolleu o noso recurso, eximiu a DEGA e a Plataforma para a Defensa da Cordillera Cantábrica, que funcionábamos como recurrentes naquele momento, de pagar as caucións. Devolvemos aquelas, porque nos ofrecíamos como dúas alternativas de achega, aportacións en préstamo e aportacións en donación. Naquele momento, como ainda non tiñamos declarado o tema das donacións, propuxamos a xente recuperar os cartos. Pois, como nos eximiron, pois, bueno, houve solidaridade porque non todo o mundo reclamou ese, deixou para a causa, non? Bueno, seguimos avanzando e chegamos a abril de 2023, deste ano. Cando a Xunta aproba de un batacazo 75 proxectos eólicos, ¿sí? 75 proxectos eólicos. Máis de 2.000 megavatios de potencia. Xa non sei tantos aeroxeradores, entonces, bueno, pues, o movimento eólico asinou que quizás foi o que acumulou ou aglutinou todas aquelas plataformas, colectivos que en Galicia estábamos defendendo esta causa, pues estábamos aí e decimos rodear a Xunta, rodeámosla dúas veces. Entonces, custou moito traballo, Xavi Oelio, que está aquí, moitas reunións telemáticas, sacamos de pantallas hasta arriba, pero valeu a pena, porque realmente creamos algo que nestas cousas, o mellor non é tan importante o resultado como o proceso, ¿no? E no proceso creanse cousas moi grandes, moi impactadas, ¿no? E este movimento, pois foi o que puxo nervioso a administración, foi o que puxo nervioso aos promotores. E tamén é importante que se vexa que hai mobilización social tamén para obter resultados a nivel xurídico, porque os xueces tamén son moi sensibles á opinión pública e a como se move a xente. Se non se ve mobilización na rúa, eso, como que non che garante tanto éxito como que nos obtiveramos, ¿no? De aí, cando se aproban 75 proxectos, dixeron, venga, a lo loco, ¿no? Outra campaña de recaudación. E a ver que pasa. Ven, se conseguimos recurrir 5, pois son 5. Ben, bueno. Levamos 27 campañas de recaudación, unha por proxecto, e a día de hoxe podemos dicir que se van recurrir todas. Ainda abriremos unha máis, de aquí a finais de ano, probablemente. Pero que isto é increíble. Nunca antes se dera isto. Nunca antes. Por menos na historia do activismo ecologista de Galicia. Nunca antes. Yo houve un primeiro, un original, que foi o do fondo, que claro que tivo repercusión. Tivo repercusión aquí. Isto é repercusión do fondo. Por que? Porque nos atrevemos a primeira vez, a segunda vez, a terceira vez, que é unha cousa tremenda, non? E a cuestión é atreverse. Porque realmente un dos obstáculos pois que nos atopamos, sobre todo nesta loita, é eso de non me podo atrever porque o enemigo é demasiado grande. Non vamos poder. Claro, donde se ve que podemos? ¿Dónde se ve? Pues en cómo reacciona a otra parte. A otra parte, desde junio de este año,
Arcellou toda unha campaña de contraofensiva tremenda na que involucrou, o sea, que é a patronal eólica, involucrou a Confederación de Empresarios, a os constructores, ao sector do metal, ao sector de non sei que, bueno, ata os sindicatos, Comisión sobre eles, e o UGT están do lado da patronal. O sea, é un mundo horrores. Mundo horrores. Están as administracións públicas, está a patronal eólica, toda a Confederación de Empresarios e os sindicatos. Entón, vale, estamos facendo algo grande, porque se conseguimos que se xunten os sindicatos e o patronal, bueno, e aquí veñen as reaccións, non? Esta señora é a que está agora de titular na Consellería de Enerxía. La inseguridade jurídica e o profundo desconhecimento do conflito social. La eólica terrestre se para en España. Moitos proxectos están judicializados. Patronal del metal e ecologistas enfrentados por la eólica. Constructores gallegos cargan contra la paralización de tal. Bueno, unha pila de ejemplares. Los constructores gallegos, el sector eólico pide una solución urgente al bloqueo estructural de proyectos en Galicia. Grinale alerta de inseguridad jurídica. Ahora están con rollo, con mantra de inseguridad jurídica. Como si fueran los tribunales o los ecologistas los que crearan la inseguridad jurídica. Es que ya es o colmo. Es decir, ¿quién está creando inseguridad jurídica aquí? Administración pública, desde 2017, que está creando inseguridad jurídica. Es más, desde 2005, porque desde ese año tenía que estar ampliando la red de seguridad. Y no está, no está haciendo. Entonces, no está protegiendo el territorio, no está defendiendo el interés público. Ahora, esta gente pretende, hay 4 horas que leí, convencer a opinión pública de que estos proxectos son bons para a saúde pública e para a seguridade dos cidadáns. Non sei como van facer, pero van a intentar, están a intentar. Con isto van saltar todas as protencións ambientales que teña a Red Natura, porque se salta na directiva. Entón, cuidado que están pisando forte. Pero están pisando forte porque ven que hai resistencia social e que estamos indo por aí. Entón, ahora estamos neste momento. Ahora estamos no momento de recurrir, claro, recibimos apoio, pero ahora temos unha grande responsabilidade, ¿no? Que temos que responder a ese apoio que temos que facer. Non sabemos como vai acabar isto. En todo caso, bueno, aquí está os sindicalistas, que xa é o mundo que ver. E despois está algo que é realmente síntoma de como estamos indo cara atrás no que chaman Estado de Dereito, Estado Democrático, como é que irá a ser. Resulta que agora a culpa das sentenzas, bueno, ten os tribunais, pero que di que os tribunais están paralizando a economía do país, que están deixando a xente sin traballo. Di que, que está emigrando a riqueza para todos. Os tribunais e os magistrados con nome e apellido que dictaron estas sentenzas están sendo objeto de burla por parte de sindicato e por parte da patronal nos medios de comunicación. Cuidado, algún foi recusado. Algún foi recusado. Non sei se estaba. Luís Villares, foi antías político no centro da polémica sobre parques eólicos parados en Galicia. Grinaria que son recusado. Votado do procedimento relativo aos parques. Non o conseguiu. Entón, estamos chegando a extremos que desde o noso punto de vista son antidemocráticos. Que non respetan ni a separación de poderes, non respetan o Estado de Dereito, non respetan os poderes. E estamos chegando a esos extremos porque estamos facendo pupa. Entón, eu animo a outros territorios da Cordillera Cantábrica
organizarse y a moverse. Esta manifestación que tedes señalado, ese é o camiño, ese é o camiño. Después chegará a parte jurídica, pero primeiro movilizarse, ese é a cuestión. Entón, xa digo, non sei onde acabará isto, xa para acabar, ahora, temos que estar orgullosas do conseguido, temos que estar orgullosas da coordinación que conseguimos, da solidaridade que tamén acadamos, e ao final sacar unha lección importante de todo isto, ¿no? Que por moi grande que se xa o enemigo que entre aso, non queremos enemigos, non queremos vivir tranquilos, ¿no? Pero as veces non queda máis remedio que enfrentarse. E iso que intentamos diálogo. Vos sabedes, non? Intentamos dialogar, pero non hai maneira, non? Bueno, pois, a lección que podemos sacar é esta, que a sociedade organizada pode conseguir moitas cousas. E na que xamos cada organizados, conseguimos cousas. Entón, este é un pouco